Bos días, aquí estou, no Obradoiro de Instrumentos Populares Galegos da EMAO, en Vigo. Deste local saíron cousas maravillosas como aquel disco homónimo no que se mostraba o mundo, como sonaban as zanfonas tradicionais galegas, as gaitas, as requintas e, bueno, en xeral, dando unha visión global da música tradicional nosa. En este obradoiro traballou durante moitos anos Antón Corral, agora está Xaime Rivas, Carlos Corral ao cargo del, seguindo ensinando a xente a construir zanfonas tradicionais tan bonitas como esta que hai por aí, ou gaitas tradicionais galegas. Vou facer un punto moi sinxelo da Imende de Carballo, que facía o Che, facía, en vez de facer bote adiante, vamos a facer un bote e caemos co tacón. Ben? Entón, é como se fixéramos adiante, pero facemos tacón, tacón, bote tacón, bote tacón. E imos facer tres e en volta. Bote tacón, bote tacón, bote tacón, e levantamos para facer o cambio. Tacón, bote tacón, e arriba. Bote tacón, bote tacón, bote tacón, e arriba. Veña, super sinxelo. Practicade.